no que cando emite a Comisión Europea un informe demoledor diante da situación das rías do noso país, o que di o goberno do Partido Popular é que ese informe é sesgado e parcial, mandatela. Se mete que a planta de gas no interior da ría de Ferrol debe ser unha cousa etérea, mandatela. Un país que non ten vergoña gobernado polo señor presidente da Xunta de Galicia en mesmo dicir que o grupo da Alternativa Galega se coalide con Marcial Dorado, cando son vostedes os que teñen vínculos á cuestión con narcotráfico. Ese é un país que non é normal. Señora Yolanda Díaz. Señora Yolanda Díaz, por decoro hacia o Grupo Parlamentario Popular neste caso. Prego que retire a palabra de vinculación con algo. Non me vou a retirar do mesmo xeito que a presidenta que te prefere. Non quero obrigo a retirar yo o señor Feijó. Non me vou a por varias razóns. A primeira, porque vostedes están gobernando, xa teñen que cumplir co mandato, como lle dixo a señora Carmen Gallego, teñen que cumplir co mandato do 15 de marzo deste ano. Retire a iniciativa e poñanse os manguitos dende a Xunta de Galicia e poñanse a traballar. Teñen dous graves problemas no noso país: o paro e un corralito, que son as preferentes, e despois de un mandato 4 anos, máis de 7 meses siguen sin facer nada, enganando a xente. Un exercicio, como dixo a voceira do PSDG PSOE, de cinismo político, efectivamente. O mesmo que votaban pola mañan a favor, pola tarde, efectivamente, dicían que no. Señor Pedro Puig, como se sinte vostede? Como se sinte? Como se cualifica o que fixeron vostedes, vostedes que o voceira do Grupo Parlamentario Popular? Como se cualifica o que fixeron vostedes? Digan que os galegos e as galegas, os dos corralitos, como se califica o que fixeron vostedes onte, nesta Cámara Galega? E vou a seguir tamén con alguna reflexión. Primeiro... Sí, descarado, home. Alguna pregunta, señora Pousa? Acábase... Bueno, perdón, Pousa. Acaba de aprobar o Partido Popular unha serie de recomendacións que tamén... Señora Prado. Dicía, señor presidente, que se acaba de aprobar por parte do FROC unha serie de normas respecto da aplicación de os instrumentos híbridos que se chama de capital e deuda subordinada. Unha de elas ten que ver no punto 6 respecto das cantidades que poden ser obxecto de arbitraxe por parte dos afectados das preferentes. E atinxe esta cuestión a un límite, como saben vostedes, de 10.000 euros para as persoas que podan acudir a arbitraxe. As asociacións das preferentes teñen unha pregunta para vostede. Que vai a pasar respecto das persoas que superan esa cuantía de 10.000 euros en depósitos de aforro? Van a ser atendidas nas arbitraxes ou non? En segundo lugar, no día de hoxe, segundo nos din as asociacións de preferentes, hai 8.170 peticións no día de hoxe de arbitraxe no noso país. Tan só 2.032 resoltas. Que vai a pasar co que resta ata chegar a perto de 80.000 persoas afectadas? Vai a suceder o que están dicindo, que decían onte a Asociación de Xuíces pola Democracia, que dicía que arbitraxe o único que estaba a facer era seguir facendo negocio ás entidades financieras en detrimento das costas dos aforradores do noso país? Que vai a facer o goberno galego? Vai a negociar co FROC e co señor
facendo o que fixeron onte no Parlamento de España, que é enganar a unha grande parte deste país, enganar aos aforradores e aforradoras de Galicia. E señora Pousa, retire a iniciativa, retire a iniciativa, é o mellor que pode facer, e deixen xa de exercer o cinismo político. É lamentable. E señor presidente, lamentable que o presidente da Xunta poda decir que Juan Miguel es como Alfil Dorado e é que sabíamos que había nele e que as súas amistades somos narcotraficantes, non se que xixa que retire o que dixo. Esta é a súa doble vara.